O Vía Crucis percorreu as rúas de Porto do Son na noite de onte. A Semana Santa traerá novas procesións por toda a comarca ás vindeiras xornadas. Continúa a Semana Santa e a programación non se detén nos concellos do Barbanza. A noite do martes foi a quenda do Vía Crucis en Porto do Son, procesión que saíu da Capela Atalaya ás 10 da noite para percorrer as rúas do municipio. Centenares de persoas formaron parte da comitiva que percorreu parte da localidade en rigoroso silencio, só interrompido polos cantos e a lectura das 14 estacións. Un futuro un pouco esperanzador. Quisise tener sed de su consuelo. A procesión finalizou ás 11:15 da noite coa bendición na porta da capela. Porto do Son continúa coa súa programación mañá Xoves Santo. Ás 6 da tarde será misa na igrexa parroquial e a continuación a procesión do Exeomo. O venres ás 11 da mañá escenificarase o Santo Encontro na Praza de España. Ás 6 da tarde será o desencravo e a procesión do Santo Enterro para finalizar a xornada coa procesión da Virxe da Soidade dende a Capela da Atalaya. Ribeira celebra mañá Xoves a celebración da Última Cea. Nas parroquias terá lugar ás 5 e ás 6:30 da tarde, mentres que en Santa Uxía iniciarase ás 7:30, tamén con lavatorio de pés. Ás 9 da noite sairá a procesión do Paso e ás 10:30 será a hora santa. O Venres Santo ás 10 da mañá celebrarase o Vía Crucis e ás 12:30 o sermón do encontro na Praza da Igrexa de Ribeira. Á tarde será a quenda da Paixón do Señor ás 5 e ás 6:30 da tarde nas parroquias e a partir das 7:30 en Santa Uxía. Ás 8:30 da tarde vivirase o sermón das 7 palabras e do desencravo e ás 9:30 a procesión do Santo Enterro. Boiro viviu esta noite a procesión da Nosa Señora da Piedade. Mañá Xoves ás 8:30 da tarde será misa da Cea, lavatorio e sobre as 10 a procesión do Exeomo e da Virxe da Amargura. O venres ás 7:30 da tarde celebrarase a Paixón de Cristo. Ás 8:30 o desencravo e ás 9:30 a procesión do Santo Enterro. Noia tamén desenvolverá mañá Xoves a Cea do Señor con lavatorio de pés ás 8 da tarde, seguida da procesión das Carracas. O venres ás 10:30 da mañá será o Santo Encontro no Curro coa procesión e xa ás 8 da tarde celebrarase a Paixón, o desencravo e a procesión do Santo Enterro e a Virxe da Soidade. En Santa María Antiga, na Pobra do Caramiñal, continúa a programación o Xoves Santo coa misa do Cea do Señor e a procesión a partir das 6 da tarde. E o venres ás 11 da mañá será a quenda do Santo Encontro, ás 6:30 da tarde realizaránse os oficios da Paixón do Señor e ás 11 da noite a procesión dos Caladiños. No Santiago do Deán, tamén na Pobra, a Cea do Señor terá lugar o xoves ás 7 da tarde, seguida a procesión do Bico de Xudas. O venres ás 6 da tarde comezan os oficios da Paixón do Señor e ás 7:30 o sermón seguido do desencravo e a procesión do Santo Enterro.